Cando rematen as obras, o alumnado da USC disporá dunha granxa experimental de leite para facer as prácticas do vindeiro curso. A Deputación construe o centro xunto á Universidade de Santiago. O investimento necesario para a construción e para o equipamento deste centro é de 2 millóns de euros, o cual é unha inversión realmente importante, dos cales a Deputación achega o 65%, 1,3 millóns de euros, e outro 35% a Universidade de Santiago con 750.000 euros. A Comisión de Seguimento do convenio coa USC reuniuse hoxe no que serán as aulas que ocuparán estudantes de veterinaria e da Escola Politécnica Superior de Enxeñería. O que supoñerá un plus de calidade na formación do alumnado, porque serán prácticas nun laboratorio, un laboratorio vivo, un laboratorio real, que en moitas universidades do país, do Estado, non as hai. A granxa é imprescindible para que a Facultade de Veterinaria manteña a homologación europea. É unha peza que nos vai a servir tamén para superar os procesos de avaliación nos que estamos inmersos. Agora mesmo estamos nun proceso de reavaliación da nosa Facultade Veterinaria a través da EAB, da instancia europea, que estou convencido de que vai a ser positiva. A unidade experimental de leite ocupa unha finca de 15.500 metros cadrados, titularidade da Deputación en Galloso Castro. O presidente da Deputación e o reitor da Universidade de Santiago, acompañados dos membros da comisión, fixeron un percorrido polas instalacións, con parada e explicacións técnicas do funcionamento da sala de muxido, que utiliza un robot, un sistema innovador que permite diminuir custes. O primeiro centro de investigación do sector lácteo da provincia ten capacidade para 70 vacas produtoras e 12 secas. Neste momento, a institución provincial ten en fase de licitación a pavimentación da esplanada de acceso por 180.000 euros, unha mellora que incorporou o proxecto inicial.